No día de hoxe a CIGA saímos á rúa para impedir que unha nova reforma das pensións se leva adiante. O goberno español pretende ampliar os anos para o cálculo da pensión e leválo aos 30 anos. Hai que ter en conta que, como o propio Banco de España e outros organismos faciais teñen recoñecido, incrementar ese período de cálculo a 30 anos significaría perder entre un 6 e un 8%. Cómpre lembrar que no 2011, cando se produciu a reforma das pensións, que significou aumentar a 67 anos e pasar dos 15 aos 25, xa houve unha perda importante de un 25% das pensións. En Galiza hoxe temos as pensións en 930 euros, que son as máis baixas do Estado español. No caso das mulleres, aínda son 300 euros máis baixas. Por lo tanto, se en Galiza o povo galego temos as pensións máis baixas, con esta reforma das pensións non se está para nada garantindo unha pensión de xubilación digna. É por iso que a CIGA, con esta campaña que empezamos no mes de decembro e que estamos no día de hoxe sacando a rúa e que se intensificará nas próximas datas, e se o goberno español pretende levar adiante esta reforma, desde a CIGA non descartamos tomar todas as medidas necesarias para darlle resposta. Baixo este lema de as pensións non se tocan, desde a CIGA estamos en loita para precisamente impedir que un novo atentado ás pensións públicas poida ir adiante.